Continúa o incremento de casos activos de coronavirus en Galicia. Son xa 10 días en aumento, co que a comunidade volve a roldar os 2.700 enfermos co virus activo. Iso sí, baixa un chisco o número de positivos diarios, que hoxe son 188. Preocupa o incremento de contagios na área sanitaria de Vigo, con 70 positivos nas últimas 24 horas e máis de 700 doentes. Repunta novamente a presión hospitalaria, con 9 novos ingresos. Que tal? Moi boas tardes. A boa cifra segue a ser a da letalidade. Galicia leva 3 días sen notificar falecementos a causa do virus. Entrementres, o proceso de inmunización non para na comunidade. A vacinación masiva prosegue nas 7 áreas sanitarias este domingo, con 24.000 persoas convocadas. Este sábado, 11.000 galegos de entre 60 e 65 anos foron inmunizados. Preto do 70% dos convocados acudiu á cita. A vacinación é clave para frear o virus, como tamén o é seguir realizando cribados poboacionais. Esta fin de semana hai unha decena deles. Están convocados máis de 25.000 galegos. No de Vigo, chamarán esta semana xente nova, tras detectaren unha trintena de positivos da variante brasileira en menores de 35 anos. Por este decambre pasaron 3.000 veciños. O Concello entra mañá no nivel alto de restriccións polo incremento da incidencia acumulada. Dúas festas de rapaces están na orixe do aumento dos casos. Viña a ver, pedir información sobre os tests estes rápidos que se fan na farmacia. Estimular previamente. Os cribados dirixidos a adolescentes que se realizan nas farmacias con probas de saliva van estendéndose por toda Galicia. Comezaron na provincia de Pontevedra e dende mañá xa se poderán realizar nas boticas coruñesas. Están dirixidos a rapaces de 12 a 17 anos que terán que solicitar a proba na farmacia máis próxima. Para detectar asintomáticos. E se a persoa dá negativo, se lle comunica a través de unha mensaxe o móvil, e no caso que dé positivo, se o Sergas poñerase en contacto con eles. No telexornal tamén nos achegaremos ata a fronteira portuguesa. Os concellos da Raia contaban coa libre circulación dende esta semana, pero o goberno luso decidiu manter pechados os pasos fronteirizos outros 15 días. As restriccións de mobilidade vanse a estender ata os 3 meses e as poboacións próximas aseguran que a situación é insostible. Só poden cruzar a raia os traballadores transfronteirizos ou os cidadáns de regreso ao seu país de orixe. E hoxe tamén nos achegamos ata os restaurantes para saber como lles foi nesta primeira fin de semana con ceas despois de case 3 meses de restriccións. O goberno galego traballa nunha apertura gradual no sector. Discotecas, pubs e salas de festa comezan a ver a luz ao final do túnel. A Xunta cree que poderán abrir para o branco sempre que se consolide a boa evolución da pandemia. Nunhas semanas van facer unha proba piloto para acordar as condicións desa apertura. O goberno tampouco descarta unha terceira edición do chamado bono turístico. Centos de persoas manifestáronse en Santiago para reclamar que Galicia sexa unha nación. Os asistentes reivindican o dereito de autodeterminación e reclaman a capacidade para que os galegos poidan decidir. Vía Galega, a plataforma convocante, entende que Galicia é un pobo con dereitos. A mobilización que partiu da Alameda de Santiago e rematou na Praza da Quintana contou coa participación da voceira nacional do BNG e outros militantes e dirixentes da organización.